Moi boa tarde. Son as 6:32 da tarde. Benvidos a Voltas co Prato, o programa da cociña en directo da Televisión de Galicia. Hoxe, con público en directo. Benvidos todos tamén. Aplauso para vos. Gracias. Bueno, como tedes as vosas redes sociais? Xa nos seguides? Veña, animádevos que así teredes acceso a todas as recetas que penduramos ali cada día en @ a Voltas co Prato. Recetas que hoxe defenden Estefanía Colmeiro e Merchi Rodal. Que tal estades, o primeiro de todo? Genial. Sí? Bueno, pois eu vou vos contar como estades. No ranking xeral, gaña Estefanía por 2 a Merchi 1. Que ranking é ese? É o ranking desde que presento eu. Necesita medir. Necesito medir, teño que medir Necesito todo. medir. Entón, da receita de hoxe Esquirol. depende que se proclame Estefanía como gañadora ou que quede un empate para desempatar cando volva a cañota xa a golpe de Vale, luns. vale. Como vedes? Non está mal. Non está o mal, plantexamento non está mal. Bueno, pois agora o que nos queda é saber que receta vai ser a que vai definir esta competición, vale? Veña. Receta que nos trae José Manuel de Silleda, veciño meu. Hola, chamamos José Manuel Viños de Silleda e vou dar unha miña receta de empanada. Picamos as verduras julianas, refogamos ata que este ben puxado. Engadimos o bacalao dermijado e o viño blanco. Deixamos reducir, cando este reducido, apartámolo, escurrímolo e deixámolo enfriar nunha bandexa. Añadimos unha lámina, botamos a zaragallada, cubrimos ca outra lámina e xa metémolo ao forno a 180 grados sobre 35 minutos hasta que ben dourada. E xa está. Gaude letare Virgo María, aleluya. Cui en su resi Dominus vere, aleluya. Amén. Madre mía, cantos peitos ten enchido esta receita, Qué buena receta. Estás ben? Que empanada, como me gusta a empanada, además de calquera cousa. E antes de nada, ahora que volvo da miña tal... Da túa empanada. ti non- Empana, sí, da miña empana, ti non tes... un pouco medo, Ti non tes nada que contarnos. Sí. Eses galos sonanche? Eses galos sonanme. Por qué? Cada vez que vou a casa dos meus pais, escoito eses galos. Porque ese señor, É meu pai. Merchi, estar muerta. Se te acabou, se te acabou. Non podemos deixar a competición para outro día. No, a competición hai que resolvela hoxe. Vamos a ver, Estefanía, pese a ser teu pai, que entendo que vai ser xusto, que vas facer? Iba a decir, unha persoa que é bastante xusta. Sí. Que vou facer? Que vas a decir ti? Vou facer unha empanada de mexilón. Buah, que rica. A masa da empanada vai ser unha masa de broa, porque Ah. vou mesturar as tres fariñas. O millo, o centeo e o trigo. Guau, que rico. E usted? Pois eu vou facer unha empanada de zorza. Ademais, nesta competición, teño que dicir que non só son eu a que compite, porque Begoña fíxome a zorza. Bueno, Unha hoxe zorza vai facer especial. falta toda a axuda. Ademais, vou facela cunha masa especial que me enseñou unha señora de Ourense fai moitos anos, que é unha masa pois un pouco máis rápida, non leva lévedos nin levedados. Queda moi Temos rica, moi crocante. A Begoña, a Merchi e a unha señora que te enseñou unha masa. Toda axuda é pouca. 6 mans Contra un para pai. unha empanada. Contra un pai. Contra un pai, Bueno, pues nada, pues hai que cociñar. Porque a Vamos empanada aló. leva un tempo a facerse, así que Sí. volme con Fanny. Vale. Bueno, Fanny, por onde empezas? Mira, eu teño a auga fervendo para escaldar a fariña de millo Moi ben. e vou empezar pola A masa. ver, explica a xente por que escalda a fariña. A fariña de millo para cociñala. Pero por qué? Porque temos que hidratarla primeiro con agua quente. Efectivamente. Para que nos ligue ben, porque o non ter glute... Non liga. Eso é. Entón vou usar a fariña de millo, a de centeo e a de trigo. Para esta empanada, 400 gramos de fariña de millo, 80 gramos de fariña de centeo e 80 gramos de fariña de trigo. A fariña de trigo, neste caso, uso unha fariña de trigo de forza. Si, para as empanadas sempre é recomendable, verdad? Para as masas en Efectivamente. xeral. Todo polo tema do gluten. Vale. O glúteo que nos vai axudar a que se desarrolle, o sea, desarrollarse vai nos axudar a que liguen entre sí todas as fariñas coa auga e co lévedo, nos vai facer que se nos cree unha masa, porque senón quedaría Claro, que sea unha desfeita. homoxéneo. Eso é. Xulio, Que sea o moi teléfono Teléfono, sí? de afectados. No traio. No. Bueno, teléfono afectados. 664 41 48 664 48 34 19. Teléfono afectados. Queremos saber se facedes empanadas. Queremos saber de que a facedes. Queremos saber que masa utilizades, que zaragallada. Se ides a festa de empanada deste fin de semana na Bandeira. E temos outra en Allariz. Este fin de semana temos festa de empanada por dous lados. Así que, bueno, queremos saber esas cousas. Chamádenos ese número de teléfono e despois podedes participar no sorteo de 100 euros que sortearemos 50 primeiro e 50 máis tarde. Non sabía eu da festa da empanada de Allariz.
Pensei que iba a decir que non sei da bandeira, que No, que da che toca ao bandeira lado. tócanos un pouco traballar, non? Sí, na bandeira, que recordamos que Estefanía, tanto Estefanía como a min, imos ser xurado este ano de... nos fai moita ilusión, verdad? Home, Polo menos porque imos as festas do imos papar pobo, gratis. efectivamente, e probas as empanadas. Bueno, estás mesturando todo ca auga quente e co lévedo que xa o botache aí O disolto, lévedo, verdad? efectivamente, o disolvín con un pouquiño de auga morna. Para esta empanada uso 7 gramos, vale? Vale, e agua que cantidad? E auga debería de ser a mesma cantidade que de fariñas. Entón, estamos Que de todas as calculando, a suma de todas as fariñas. efectivamente, que fueron 400, 560, 80 de... 80. Sí. Pero é certo que non sempre admite a mesma auga, porque o que decías, a fariña de millo non sempre é moída no mismo muiño, non ten a mesma humedade. Ni temos a capacidade de amasala, camán, temos que utilizar este bol, e Efectivamente. cunha espátula, cunha culler, ir mesturando todo. E sobre todo Para- tamén porque hai que ter en conta que usamos auga quente e Temos poderíamonos que queimar. E o que fan tamén a fariña de trigo un pouco nesta empanada fai de ligazón. Hai quen fai soamente a empanada de millo con fariña de millo, pero xa é máis difícil de traballar. Claro. Fanny, cal é a túa empanada favorita? A miña empanada favorita, pois a de mexilón gustame moito e senón a de xoubas. Xoubas A mía de xovas tamén. é que me volve loca. E A de estas xoubas e con fariñas moita gustame cebola. moito. E con esta masa, iba a decir, a mí esta masa gustame moito e creo que tamén o segredo da empanada é a fragallada. Se faz unha boa fragallada. E tamén a temperatura do forno. A Se temperatura temos un do forno de forno. leña sería ideal. Guau. Pero senón, a mí gustame que este o forno ben quente, e penso que ti, por como Eu vexo traballar estas falo igual. empanadas de fariña a base de millo, quento moito o forno, pero despois sí que lle baixo, é Vai dicir, serie, e que se vai facendo poquinho a pouco. pouquiño a hasta que pouco, unha cocción cocida e lenta. cruxente. Sí. Moi ben, pois deixo aí mesturando, vou ver que fai Merchi. Genial. Que de momento xa rematou de cortar e non se cortou. Con que estás, Merchi? Chorando, estaba chorando ahora un rato. Sí, veo que ten. Pero ti, cando sea así, chámame, que eu veño. Vale? A ver, que Teño, Que estás piquei facendo? 3 ceboliñas, a empanada gústame con moita ceboliña ben pochada. A mí tamén. Non hai nada peor que unha Que empanada topar unha cebola crúa, coa verdad? cebola crúa. Para mí, Bueno, hai cousas peores, pero esta é unha das malas. Para a empanada creo que é o peor. Bueno, cebola, 3 cebolas. sí, E vas vas a a utilizar pochar- tamén a arma secreta que che colaborou Begoña tamén, que é esa zorza, que é verdad? esa zorza, Moi ben. adubada con allo, con ourego e con pimentón doce e picante. Moi ben. O sea, que vai ter un toque de rock and rollero tamén, ese Sí, toquiño claro, picante, non? ten un toquiño aí. Vale, e a tua masa dixeche que era unha masa que che aprendera a facer unha señora. Sí, unha señora ourense que se chama María, unha señora moi maior, Bueno, que viña de un nome vacacións. así ao azar. Non? No, María. era como se chamaba, señora. Non se chamaba señora. A señora non será do teu amigo invisible. A mí eso sona a un Existe a señora conto María? chino. Sí. Perdón. A mí eso sona a conto chino. No, a mí tamén. Como a ti No, Esperanza. existe. Sí, é como Esperanza de Cañotas, que Como tampouco Esperanza, existe. efectivamente. Vou echar un No, poquinho aquí. sí, dalle. Vale. Bueno, entón, unha señora María, que é unha masa que dixeche que levaba leite. Leite e aceite. Vale, leite e aceite, pero non vai levar lévedo. Mira. A de 500 Fanny vemos gramos. que levaba lévedo fresco, e a túa non vai levar lévedo, entón. Medio kilo de fariña. Así como 150 de aceite de oliva. Pode ser aceite de oliva suave ou aceite de xirasol. Xirasol. Hoxe, aceite de xirasol. A mí gusta máis o girasol para que non, Non para que colle non tanto. predomine, sabes? Eu sigo che movendo aquí, vale? e a mesma cantidade de leite. Outros 150, non? Outros 150. Moi ben. E agora, por último, un ovo batido. Este ovo temos aquí. Pois nunca vin unha masa así, eu, O que nunca vas a ver é batir cunha culler en lugar do cun garfo. Espera, hai un garfo por aí. Ti pide e se te dará. Veña, vai aí. Pois sí, ás veces leva, non teñes, tes escoitado así con cervexa. Moitas veces en lugar de lévedo con cervexa. Para aproveitar o Sí. lévedo e o gas. Pois xa verás, o sea, queda moi rica e moi crocante. ¿No? Así, Bueno, batemos un pois poquinho e esto botamos todo, no eu medio. penso que xa temos uns 2 sofritos en marcha e 2 masas en marcha, que penso que é o momento de que veña José Manuel e que nos diga a ver que lle vai parecendo isto. A ver. Vale, pois que pase, por favor, José Manuel, de Silleda, veciño meu, Estefanía, claro. Bueno, José Manuel, vente hasta aquí. Benvido, como estás? Moi ben. Bueno, pois xa ves, empanada, trouxiche empanada que é penso que é o plato, é o plato con mayúsculas. Vamos a ver o que fai Fanny, que está facendo unha... Bueno, vai explicar ela mellor. Fanny, explícalle... Pois eu estou facendo... Hola, José Manuel. Que tal? Mira, eu estou facendo unha masa a base de 3 fariñas, que é a masa de pan de broa. Fariña de millo, de centeo e de trigo. Porque a miña empanada vai a ser de mexilóns.
Isto é a masa. E aquí estou preparando xa para a ceragallada, que o refrito vai a ser a base de cebola. Canta cebola e botache ti? Unha cebola, pero grandiña, Vale. E agora vou picarlle un pemento e voulle engadir loureiro e un chisquiño de cayena. Porque gústame un que lle poquinho de rock and roll tamén. Sí. Realmente está llevando moito picante, O picante é moi bo. Sabes que o picante tamén axuda nas digestións? Sí. Sí. E sabes que así como pica canto entra, pica como sale? Sí. Sí. Como sabes, Sí, sí, sí. Ainda Eso fixe un menú mexicano outro picante, iba a día. decir, quen come picante ben o sabe, Sí. E bueno, Sí, pero tamén espero que fai che de guste conservante. a miña empanada. Viño, botarlle viño. Tamén lle boto viño blanco. Claro, claro. Bueno, pues vente, porque vamos a ver como Hola, fai José Merche. Manuel. Bueno, José Manuel vai ser xusto, Merche, así que estate Sí. tranquila. Explícate o que estás facendo ti. Estamos facendo por un lado a zaragallada, Sí, botei aí 3 ceboliñas ben picadas, estamos Estoy colaborando un pouco. Estamos colaborando aquí entre todos e estou facendo unha masa que non leva lévedo. Leva un pouco de aceite, leva E botoulle un ovo leite, batido aí, É un ovo batido, pero non lle botei nada de lévedo. Xa. Despois vai quedar moi concreto. É A bueno. idea é que quede crocante a Que masa. ben, que ben, que ben. E amasando un Bueno, e di que pouquiño. vas votar, porque Fanny vai a votar misilóns, pero ti... Voulle botar zorza, uns pouquiños pementos. E a zorza que? Ti que dices? Unha empanada de zorza é unha boa opción, non? Sí, Non? claro. Que é máis de zorza ou é máis de misilón? Pois non che digo nada, Non me dices nada. porque gustanme Tochas dúas. as dúas. Eu, a empanada que máis me gusta é a de xouvas e máis a de bacallau. A miña xovas tamén é a que máis me gusta. E E masa. despois a de liscos. Hoxe non temos A de nin- liscos. A de liscos que é a de... Bueno, turrermos. De terreno, claro. O sea, todo moi Boa. moi dietético, moi dietético. E masa, que se gusta máis? A masa de trigo, que, bueno, este ainda que ser un poquinho diferente. É unha masa de ou a trigo, masa sí. de proa. A masa depende, para o que se lle meta dentro, valle ben até broa tamén. Vale. E cal che gustar, cal che pinta mellor de momento, por pouco que levan adiantado? Pois non me moito agora. Non te mollas? Bueno, pues eso é. Bueno, pues entón pídete que despois xa probamos e xa te decides. Acompáñate un poquinho, espéranos aí na mesa de sufridores e xa te aviso. Vale, pues vamos a ver se recibimos unha chamada. Un aplauso para José Manuel. Como botas de menos os fogóns, Xulio? Hola, buenas tardes. Hola, boa tarde. Con quen falo? Con Elisa de Silleda. Con Elisa de Silleda. Pero, Menudo día, ti non estabas facendo unha empanada, Elisa? Sí, de polo de queixo. De polo e queixo, e tienes a miña filla, non? Pode ser. Bueno, qué sorpresa, qué cara de parvo se me quedou. Bueno, moi ben. Bueno, que, a ti gusta a champanada, non? Creo. Sí. Sí, verdad. E cal é a túa favorita, Elisa? A de atún. Cal, perdón? A de atún. A de atún. A de atún é a que máis te gusta. Pero non é a que estás facendo po concurso, non? No, Vale, a de polo de queixo. Porque vas presentar mañá no concurso infantil, porque eu son xuez na no de categoría, adultos. vale. Ela vai no Na concurso categoría infantil. Aquí non hai infantil. trampa nin cartón, Non. Vamos deixar eso Non claro. está amañado. Bueno, e que máis vas a utilizar, Elisa? Non sei. Non sabes. Bueno, é verdade, é mellor que non digas, porque o certo do concurso da empanada é que os nombres non se coñecen. Non se Entón, coñecen. se ti dis que vas facer unha masa, por exemplo, de, Sí, das de pistas. trigo, pois van saber que es ti, ou se desde... Vale? Sí. Vale. Tú que prefieres, Elisa? Que cociño que presente aquí no programa? Non sei. Non sabes? Cocinas ben, non? Calquera de dúas mal, non? Sí, calquera. Calquera mal, moi ben. Amor de Bueno. filla, Xulia, amor de filla. Pois pórtate ben e faite boa, vale? Vale. Veña, un pico moi grande, cariño. Piquiños, Elisa. Chao. Chao. Joder, vaya gol. Bueno, pues ahora mientras me recupero voy a contar 4 cousiñas a Galicia sobre a empanada. Porque a empanada en Galicia é unha cousa tan seria como para dedicarlle o responso que lle dediquei. Nunha empanada cabe de todo, e non hai dúas iguais. Pero vamos por partes. A masa pode ser de millo, como a de Fanny, ou de trigo, como a de Merchi. Podemos meter lévedo ou non, viño, leite, todo o gusto de quen o faga. E a zaragallada ten diferentes opcións. Así que imaginemos, por nomear algunhas que me veñen a min á mente, e o gusto, por supuesto, de carne de pescada, de atún, de mexillón, de berberecho, de polo, de grelos con chourizo, de zamburiñas. O difícil neste caso é simplemente escoller. No que estamos todos de acordo é que temos que ser xenerosos no refrito e no recheo.
E tanto nos gusta a empanada que lle temos festas por todas partes. A de Allariz e Bandeira en Silleda, que na que imos estar nós, son este fin de semana. Non as perdades e lembrade, estas recetas de escándalo estarán en @avoltascoprato. Vale, Mira, Fanny? Vente para cá, Xulio. Como vai? Vou contigo tamén? Sí. Pois non me... Pois vou comerche. A ver. Mira, xa Non, temos sí. a ceboliña Xa tes pochadiña, ben pochadiña. pochada, e vaimos a embocadirlle a zorza. Moi ben. A zorza de Begoña. A zorza de Begoña, esa Este- podemos... Hola, Begoña. Saludos. Esperemos que estés co restaurante a tope. Apagamos e remexemos. Ah, vale remexer en apagado. Sí. Claro, para que non quede seca despois, entendo, non? Sí, a carne vai en cru, simplemente queremos, nada, temos presa porque non queremos que o sofrito estea quente cando vayamos a rechear a empanada. Eso é. Entón vamos a apartarla do lume, mesturar todo ben, Moi ben. e xa non imos engadirlle nada de pemento doce moído, porque a zorza está Xa está condimentada. Sí, ben condimentada. E o que estou vendo que tes aí a masa, pero tela simplemente porque está esperando pola zaragallada, Sí, non porque necesita non precisa un repouso. repouso de levedado. Necesita estar 10 minutiños aí tranquila. E Sin seguir que a- molesten, non? Sí, sin que molesten. Que sea molesto? así, así. Porque sabes que as masas, mentras repousan, amasan. A masa, A masa. claro. Ah, mira que... As masas hai que deixalas dormir, ainda que non leven lévedo. Sí, para que se relaxe. Pero é unha, para que se é unha relaxe. siesta pequena. Porque canto aprendo de vos, que maravilla. Bueno, pois ti sigue remexendo aí, Cañotas aprendería máis porque non sabe ni siquiera o que é un repouso. Bueno, un repouso sí. Eso sí, iba a decir de eso. Bueno, Fanny, contame, como vas? Xa tes o Pois mira, refritiño, non? aquí teño o refritiño que foi a base de cebola tenra, pemento vermello, botelle unhas hebras de azafrán, loureiro, e agora voulle botar un pouquiño de piño branco que vou Sí. deixar reducir, E despois, que vas, aquelo naranja que tes ali, que é? que son os mexilóns. Son os mexilóns. Pois pregunta de concurso. De que é a empanada de Estefanía? De mexilón, De que é a empanada de Estefanía? de mexilón, De que é a empanada de Estefanía? de mexilón, De mexilón. Moi ben. desto laranxa que Desto teño por aí. laranxa que tes por aí. Moi ben, entón agora que reduza un poquinho o viño. Que reduzca un pouco o viño e xa engadimos o mexilón. É increíble cando se bota o viño, o alcohol todo cando evapora, o fuerte que fai o cheiro, verdad? Sí. E de repente, pum, Sí, cheira a no, sofrito super rico. de feito, se estás moi cerca da tixola, é que dicía, é demais, non? Sí. É moi forte o aroma. E a ti vexo que che gusta botar o loureiro a estes sofritiños, verdad? Si, a min E a é o todo. que decía, é un pouco como... Non sei, o arroz con leite tamén? O arroz con leite no. Aos No. pratos doces no. No, vale. Solo fago co salgado, por agora, Pero gusta che, Dalle tempo. No, a verdad que o loureiro é un tema de culto, porque hai xente que lle bota todo como a ti, que lle Sí, gusta. e hai xente que non quere non ver quere diante. nin ver. Sí. A Eh, mí sí que me gusta o toque que lle dá, Iba a decir, a min gústame. Vamos a ver Certo como é... tiras a masa, que isto é o máis laborioso, por decir unha maneira, non? Sí. Vouche decir unha cousa do loureiro, Sí, perdón. como das ervas aromáticas. Teñen o seu tempo xusto de cocción, porque hai moita xente que abusa de botar a erva aromática E e deixala cocer. Claro. Eso despois dalle sabores rancios, amargos, que non nos interesan. Aparte o loureiro, se lle botamos moito e deixamos aí, sabes que pode chegar a ser tóxico. Si está cru tamén. O loureiro hai que secalo antes de cociñar con ele. Moi ben. Non vale coller unha rama de loureiro da árbore e botala na comida, non. Hai que secalo. Hai que secalo e despois cocelo. Mira, pois eu non sabía. Efectivamente, Pois eu me pois parece sí. que estive a punto de matar a alguén porque algún me botei no fresco. A ver, sabes que pasa? Que a toxicidade nunha folla Sí, terías que é botar mínima, moita, é efectivamente. mínima. Terías que botar O ser- moitas ramas. Claro. Iba a decir, Facer unha ser un infusión. koala, pero eso é eucalipto. Son sí. Eucalipto, Eucalipto? bambú. No, koala é eucalipto. E quen é o Oso panda? Oso panda. Buf, como estamos, No, Bueno. estás ti, que eu tiño clarísimo. Vale, Vale. Julio, cando a masa queiras esténdese estou moi ben rematando xa. co tenedor e despois xa lle botaría a zaragallada. Vale, pois mentras acabas de rematas de estirar o contenedor, vou ver como vai. Bueno, xa empezamos cas cancionciñas de Cañotas, que Cañotas non está, que ven luns. Temos Realización, que ven luns. a Vale, masa tes de a abaixo, un masa de pouquiño abaixo. máis grande sempre que a de arriba, vale? A de abaixo é a Porque que así pecha. faso, no, o cierre da baixo para arriba. Sí, é a que Moi ben. pecha. Vale, que hecho un pouco xusta, non, Merchi? Sí, aí hai que estirar ben, pero mira, é moi Vale, difícil pero é moi boa de traballar, estirar- non? Polo que vexo Sí. é moi boa de traballar. É moi difícil traballar sen na madeira. Xa. Non estira tan ben como Como na aceira. nun mesado máis de... Claro. Por De eso pedra. xogo sempre con ventaxa, non? no. Vale, entón, tedes a Zaragallada base xa. estirada, aquí botache que
Onte fixo trampa Fanny comprando as galletas, pero se compraxe ti os pementos. Sí. Xa cociñados, non? Sí. Son pementos do piquillo, non? Por lo que vexo. Efectivamente. Vai quedar moi rico aí. Que son moi ricos, Combinados, claro, que son moi ricos e combinados coa carne. Moi ben. Entón, 3 cebolas. 3 cebolas, medio medio botiño de pementos de piquillo e unha boa cantidade de zorza, non queremos Bueno, aí para escatimar. esta empanada que é tan pequena vas a meter recheo. Ben, non? Dixe José Manuel que é un home contundente vai facer unha empanada contundente tamén. Claro. Madre mía. Se sobra, facemos outra. Bueno, non sei se che dará tempo. Teño que convencer a un pai. Calquer Sí. cousa é pouca. Eso é certo. Eu non sei. Eu quero te moi ben, Merche, pero se vexete moi mal, Bueno, non pasa nada. Bueno. É unha empanada moi rica. E saberades, se Vale, probades entón. na casa, merece moita pena. Esta masa, probade, porque ademais non tedes que esperar eses tempos. Ás veces non faz unha empanada polo que implica, porque non tes lévedo na casa, porque non tes tempo para esperar. Bueno. Esta é moi rápida. Claro, o problema é que non temos todos unha begoña na casa. Eso sí temos. No, pero non temos todos unha begoña na casa que nos prepara a zorza. Vale, pero podemos facela de outra cousa. No, pero é moi sinxela de atún, facer. A como zorza lle é moi gusta sinxela de Elisa, facer. De atún. Cala, non me fades. Ainda non me recuperei. De carne De todas picada. formas, como nos fixemos esta zorza xa aquí tamén, Xa se veu como se no, preparou. arroba, voltas co prato, está pendurada a receita. É por eso que digo sempre ao principio, seguídenos en arroba, a voltas co prato, están todas penduradas. Saberedes que ricas. Bueno, está. Xa me parecía a Listo. min que era moito, Bueno, Algo queres se que encha quedou. máis? Pode Vou ver encher con máis. Fanny, que Fanny está xa, bueno, está enterrando a empanada de mejillós. Claro, Moi home. ben. Bueno, pois eu vin para aquí, unha para ver como rematabas con eso e outra porque me sonaba a min que iba a haber unha chamadiña. Entón, vamos a atender a... Hola, Domingo, de Brión, boa tarde. Hola, Xul. Que tal, como estás? Pois moi ben. Que che parece o que están facendo aquí Merchi e Fanny? Pois, a de Fanny está unha pinta estupenda. Gracias. Despois a de Merche gustaríame probar a súa masa. Ah, sí, verdad, é curiosa, eu non coñecía tampouco, unha masa de empanada así con leite nunca a fixera, pero estou vendo Pois que é boísima de traballar, así que vou a probar moi pronto, Sí. Bueno, que empanada che gusta a ti, Domingo? Pois Cal é a a tua mí tamén me favorita? gustame igual así que ti tamén, a de Xouvas está moi boa. A de xouvas, verdad? Que terán as xouvas que nos gustan a todos. A grasiña. A grasiña, Sí, non? pola Esa grasiña. grasiña. Sí, está moi boa. E despois unha que me gusta... Sí, Perdinche aí. Unha que che gusta? unha que me gusta moito é a empanada de mazán tamén. A empanada de mazá, pois tamén está moi rica, sí, Eso señor. temos que facelo un día. Sí. Moi ben, esas ideas. Bueno, Domingo, queres gañar 50 euros? Pois claro que sí. Bueno, pues ahora te lo moi fácil, se estás un poquinho pendiente, seguro que en calquer momento enfocan. De que é a empanada de Fanny? Pois é de xilóns. Moi ben. Moi ben, 50 Domingo. euros. 50 euros, Domingo, Moi que ben. van para Brión. E se tes tempo, achégate ou a Bandeira ou a Llariz este fin de semana a comer empanada. Xa nos saludamos onte, Xulio. Moita. Saludámonos onte en Silleda. Ah, xa te saludei onte Silleda? Sí. Cando, Pois... ali no tema dos grupos das bandas de rock. Ah, que... Bueno, xa pois, diante do... Sí, pois eu fui á biblioteca solo onte pola tarde. Sí, pois eu quedei ali para a noite tamén, eh? Sí, pois... Sí. Iría a buscar algo. Pois, sí, ayer Pois- ibas pois a ser veremos a tua que- filla que iba contigo. Ah, a miña filla, sí. Mira, Sí, que moi que ben. traidora que me chamou sin avisar. Bueno, pois hoxe é o folk. Hoxe, se queres, verémonos por aquí tamén. Moi ben. Vale, bueno, pues, pues- saludos. Encantado, Domingo, un bico moi grande. Ahora xa sei quen eres. Acabo de caer. Noites alegres. Oh, no. Eu retireime cedo que hoxe madrugaba, Bueno, xa tes casi eso rematado. Sí. Que ainda que teña este aspecto, que parece un puzzle, verdad? Pero despois unha vez que O do puzzle? que se cociña, sí, é como un puzzle porque tens que ir tapando ahora todos os Os buratiños, buratiños, vale. non? É moi mala de traballar, pero é un resultado moi rico, verdad? Bueno, ten moi mala fama esta empanada. Eu digo, Buah, a mí encántame. mala fama no aspecto de que todo o mundo di que é moi mala de traballar. Aforras o amasado. Quero dicir, é un pouco de Bueno, paciencia. o tempo do amasado, ocúpalo en Reivindico colocar o a amasado. contenedor, O bonito que é amasar e facer unha empanada de millo. Despois, disfrutar coméndoa. Bueno, O sea, vou comer- eso non sei deberíamos que me facelo estás- todos unha vez na vida. Amasar? Unha empanada de millo. Sí. Sí. E amasar tamén. E comer E a amasar empanada de tamén. millo despois. E amasar tamén. E amasar tamén. Amasar é super chulo, o sea, facer pan é super chulo. Sí.
Claro, empezar de cero con auga, Con algo. lévedo e fariña E despois e acabar facer algo tendo así. unha barra de pan feita por ti é Un unha... mostazo ese é o mellor pan do mundo. Claro, é o mellor pan do mundo. Bueno, eu teño feito o mellor e o peor, Bueno, aquí agora, ese outro ovo, entendo que é... Para pintar porque a vas meter empanada. unha pintadiña, verdad? Bueno, esta está de foto, Sí, quedou moi bonita e Está. xa verás despois que Entón, rica. E para que mira, quede aquí- máis crocantiña, o pintado co ovo. Xa sabedes que o programa, que así como empeza, ten que acabar. Entón, Xulio. como temos o tempo limitado, hai que ir indo a fornos, verdad? A fornos. Vou Veña, ahora pinta mismo. rápido Merchi, Fanny xa vai meter a súa no forno. A miña Tempo empanada. e temperatura, Fanny. Pois mira, tiño o forno a 200, agora baixámoslle a 160 Sí. e cocémola durante 45 minutos. 45 minutos a 160 co forno prequentado A 200. Moi E o ben. certo é que ao final de todo lle dou 5 minutos de novo a 200 para que me Para toste... que torre e quede máis Sí. crocantiño. Pois vamos allá. 45 minutos a 200 graus. 45 a 200. Sí. Madre mía. Vale. Bueno, pois deixo vos recollendo aquí e vou falar un momentillo con José Manuel a Moi ver ben. como vai isto. José Manuel, como ves? Como ves ahora? Vexo ben, Xa te dar mollado algo ou ainda non? No, Non, hai que probar, hai que probar. Agua na leche non das. É que así aí, a simple vista... Bueno, teñas dúas unha pintaza, Exactamente. Teñas unha Entonces, pintaza. supoño que tamén van a estar... Estefanía foi a tiro fixo ca broa que nos gusta a ti, entendo que a ti tamén como a min. Non? Sí, bueno, pero... A ver, ti de rarito para comer non me pareces, no. No, verdad? Xoa pouca, non? Casi non se nota, Casi non se nota. Pero bueno, hai que ter corpo para... Sí, pero eu nos sabores da empanada valoro moito tamén o sabor da masa e a textura que tiña e a gordura e todo. Bueno, pois Non en 2 solamente o de dentro, valoras de todo. Vale, pois en 2 minutos avísote e xa as probas, vale? Sí. Veña, un aplauso para José Manuel. Moitísimas gracias. Bueno, pois... Nunca mellor dito, está a punto de rematar a romería. Así que, veña, quero que saquedes as dúas empanadas a vez e vamos a mostrar a Galicia chatán, tachán. Veña, a ver, mira que doradiño quedou. E que, bueno, este está, mira. E ao final saquei antes que Merchi. No, pero presentámonos as dúas. Mirade que maravilla Galicia, que empanadas, bonitas, que bonitas as dúas, Que bueno, é que están. Mira. No. Pois veña, ide emplatando rápido, que eu vou ir chamando a José Manuel, que se vaya chegando hacia aquí, por favor, José Manuel, achégate aquí, que vas a empezar a probar. Eu xa empecé a salivar, Solo o cocheiro xa empecé a salivar, así que teñen unha pintaza as dúas, a verdade, que Sí. están estupendas. Bueno, colócate aquí, por favor, José Manuel. Mira, que así, vou aproveitar que está aquí Merchi, está así tamén, e vamos a lanzar a segunda pregunta, que está moi rebuscada esta vez, De que a empanada de Merchi? De zorza? De que a empanada de Merchi? De zorza? Bueno, eu sei, o que fixo as preguntas quedou descansado, ganou o día. Moi ben. Bueno, pues, estaba dicindo a directora que non lle falte. Bueno, chegará yo, para Sí, probar. por si non quere coller ese trozo tan grande que Bueno, pues pode vamos a coller un recibir esa pequeno. chamada, a ver si nos chama alguén. Hai alguén que chame? Sí, hai alguén que chame, menos mal. Para cobrar sempre se chama. Deixamos así. Vamos a ver. Carmen, de Ordes, estás por aí? Sí, hola. Sí, estou aquí, sí. Hola, boa buenas tarde. tardes. Que che parece que ves? Que che parecen as dúas empanadas? Calquera delas riquísima, me parece. Teñen pintaza as dúas, a Podes verdade, ir probando, xa Sí. se queres, José Manuel. Sí, sí, Non sí. sei cal me gustará mellor. Sí, bueno, eu tampouco, porque... Unha de primeiro e eu outra son de moito segundo. Eu son moito desta Sí, masa a de verdad broa, que sí, pero a verdade que a de Merchi ten unha pinta, vamos, Sí, pero sí, fabulosa, debe estar moi buena, Fabulosa. Sí, sí, Bueno, a ver. pues vamos a ver. Queres gañar 50 euros, Carmen? Hombre, Ai, que vai non? ser mellor. Bueno, pues la pregunta é complicada, pero bueno, 50 euros merécenos. Bueno, a De ver, que a empanada de Merchi? de zorza. Moi ben. Moi ben, Carmen. Pues 50 euros que quedan aquí, en Ordes. Sí, Somos vecinos. Sí, Moi ben. Ordes, vecín. Moi cerca de aí do estudio. Sí. Bueno, pues pásate Sí. un día, se non queres entrar, tomamos un café. O se non traenos unha Bueno, receta. pues vale, pues está ben, claro que sí. Pero traenos unha receta, Carmen. Moi bien, muchas gracias. Vale, hombre. veña, a ti. Un bico moi grande. Nada, Gracias por gracias a chamar. todos. Suerte, chao, igualmente. Bueno. José Manuel, me estás me dando unha envidia? Imaginaste que hoxe gañei eu. Te imaginas? Buah. Pois eu penso que... Todo pode Va, pasar. todo pode ser, porque a verdade que ten unha pinta que eu non esperaba esa pinta, Decía, pero esta Sí, muller a facendo unha masa verdade de que leite sí.
Unha leite, ademais, así, sin aromatizar? Tiene unha masa sin aromatizar o leite? No, E, home, que salgado a aromatizar... Bueno, vamos a hacer zorza. unha Vamos a recordar que levan as dúas empanadas. Masa de broa e mesilóns Sí. para Fanny. Masa de trigo con leite, podemos decir, ¿verdad? Litrega. E zorza para Merchi. Zorza de Begoña. Vale. Bueno, José Manuel, probache las dúas, ¿verdad? Sí. Bueno, pues vamos a ver. É un momento complicado, José Manuel, que engaña hoxe ou a voltas co prato? A de millo. A de millo. Saltou a noticia. Gracias, papá. No, Bueno, parabéns. Dame un pico. Era moi difícil. Bueno, e vos, nada, pues disfrutade un bo fin de semana. E quero me despedir hoxe dunha maneira moi diferente, porque antiguamente, cando se xuntaba a xente para cocer o pan, todos os veciños facían da seguinte maneira. Vémonos na próxima cocedura. Bo fin de semana.